25.000 euros. ¿Qué está pasando? E queredes saber que fixo María cando soubo que lle tocaron 25.000 euros? O primeiro que fixo foi enviarlle unha mensaxe ao Pitonisi dicíndolle isto, escoitade. A ver. Buah, Isi, cómo me alegro. Mira, ayer se lo dije a mi madre, porque mi madre no tenía 8. Y le dije yo, bajáis a Noya y cogéis un 8, que lo dijo Isi. Cogéis un 8, no sé ni qué 8 tienen, no lo sé. Pero buah, más 8 casi no puede haber, de verdad, Isi, que no tengo ni la más remota idea de cómo lo haces, pero a mí me sorprendes muchísimo. Es que yo no entiendo cómo lo haces, de verdad. Van a tener que pagarte por esto, porque eres increíble. Mira, a mí me han tocado por la participación 25.000 euros, Isi. Estás invitado a lo que quieras. Un besillo enorme, Isi. Cuídate mucho. Hablamos. E cumpriu, E cumpriu. Cumpriu E a que o convidou? porque convidou non a boa mariscada. A boa mariscada. Oye, chorou, non? O María convite, de Noia. De Noia sí é verdade que é María non se chama así. O que pasa que non quere dar o seu nome porque creo que non lle contou nada a ninguén. E aí a temos. Hola María, boa tarde. Hola Marcial, boas tardes. 25.000 euros que se di moi pronto, eh? Como foi iso? A ver. Quedeime... mira, eu estaba traballando na casa, tiña a tele e o combi de frente e os imáns diante do número, medio tapaos. Sí. Cando vin o número, dixen, remata como o meu. E costoume apartar o imán para ver a cifra enteira. Cando apartei o imán, mirei para a tele, mirei para o número, volví a mirar para a tele, non o creía. 3 veces tiven que mirar. Non me extraña, claro. E tan pronto comprobas que sí... Flipei. Que sí estaba premiado, que eran 25.000 euros, envías esa mensaxe a Isi. Que fixa? Eu tardei en racionar. Non me extraña, claro. Tardei en racionar. O primeiro chamei aos meus pais e a miña irmán. E cando chamei a miña irmán calculou e dixon, son 25.000 euros. Wow. E logo dixen, vou chamar a Isi. E foi o que fixen, mandei un audio xa ao momento. E cumpriche, polo que nos comentaba aquí Marcial, que non lle chorache o convite, marisco do bo. Non, era o mínimo que tiña que facer por Pero ele. mira unha cousa, María, eu sigo dicindo, a pesar dos exemplos que acabamos de por agora, incluído o teu, sigo dicindo que todo isto é unha atrapallada. Ou non. Que non quere crer. Ou non é atrapallada. Eu penso que algo hai. Algo hai. Pareceme moi difícil acertar 5 veces o gordo. Consecutivas, ademais. Sí, pareceme moi complicado. Ou seja, María, que ti confías en Isi nas súas prediccións. Plenamente. Este ano tamén confiaches? Si, outro día dixo 6 e non tiña ningún 6, fun ao día seguinte á delegación a coller 3 6. Imos facer un repaso, porque aquí ven coa listaxe Marcial fixo os deberes para todos aqueles pois que pola noite non poden seguir o pensando en ti. Imos revisar cales son as predicións de Pitonisi para este Nadal, por se ainda están a tempo de mercar algún boleto, non, Marcial? Pois sí, veña, apuntade na casa. Isto foi hai unha semana, o venres pasado, madrugada de sábado, que cando el bota as cartas e dixo que para o sorteo extraordinario de Nadal deste ano 2025 as terminacións van ser as seguintes. Primeiro premio, vai acabar en 6. Segundo premio, en 0. Terceiro premio, en 4. E o quinto premio, en 5. Isto según Pitonisi. É dicir, trapallada. 6, 0, 4, 5. Revisen os décimos na casa e ainda están a tempo, se creen nestas cousas. Bueno, María, ti dende logo xa estarás facendo acopio, non? María xa colleu os 6. Xa colleu 3. Eu xa collín 3 números rematados en 6. Anda que como acerte este ano tamén, entón sí que non vais a ir da casa bon sereu. Porque hai cantidade de xente que me está chamando para decirme que deixe de chamar de atrapallada porque creen cegamente nisto. Porque, a ver, Marcial, canta claro. Se lle Ti aquí, funciona. que hai unha atrapallada, que isto é a sorte, a coincidencia. Levas algún 6? Eu levo o único 6 que teño de pensando en ti, que por certo xa está esgotado. E rematan 6? E acaban 6. Anda, Pois que o todo mellor, encaixa, claro, o mellor estando Pitonisi aí, o mellor cae o gordo aí no pensando en ti. A ver se ten aí Nunca se sabe. influencias.
Parabéns por eses 25.000 euros. Penso que xa non queda nada porque mercaches un coche, xa non hai nada, non, María? Sí, Bueno. xa está gastado. Non me deu para o coche no total, pero sí Axudiña. unha boa axuda. Claro. Sí, unha boa axuda para o coche, sí. Pois que haxa Xa está sorte, gastadiño. e se é posible que acabe en 6, non é porque eu teña o 6, é simplemente por darle a razón a Isi. Claro, claro. Graciñas, Oxalá. María. Ata logo, María. Moita sorte para todos. E boas Sabedes unha festas. cousa? Unha aperta, María. Antes, con isto da atrapallada do tarroto, antes do tarroto, a xente, os ointes, ían sobre todo a Administración de Loterías a Coruña, a La Favorita, que é onde temos o número de Pensando en Ti, e pedían o número de Marcial, non pedían o número de Pensando en Ti, pedían o número de Marcial. Pero agora con isto da Piden o atrapallada de esta, Isi. chegan e di, quero o número de Isi. Non saber se aínda vemos a Isi antes do Luz para pasarlle o 10º por o lombo, que parece que sí. iso tamén funciona. Sí, ímolo facer. De feito, o premio de María foi co que dicen Precisamente, antes, pois, non? Porque lle estamos- pasou polo tomamos ombreiro nota. aí, sí, unha Isi, señora. recíbenos hoxe, vai preparando merenda. Marcial, moitísimas grazas por estes historións que nos traes toda a tarde. A semana que ven, A ver como superamos este. haberá historia ou non. Depende do que pase o Luz. Vale, se non o vale. vemos atencamos, que Misterio. tocou no Pensando en Ti. Un aplauso para él, claro que sí. Echamos por nós, agardo que este alguén aí. Aquí estou, mirade que terminación é o que dice Isi, eu a muerte con el. O meu 10º acabado en 6. Ai, Eu fagolle moito caso, Isi, non xa, non me Non sei estás. se teño algo rematado en 6, pero habrá Palabrita que de Niño mercar Jesús algo. que decía outro. Eu teño un xa rematado en Sí, que 6. remata en seis. Sí, pero antes de sabelo, Isi, trapallada O pouca. sea, porque todo se pega. As dotes se pega, adivinatorias todo se vanse pega. pegando. Bueno, pois a ver se tamén se lle pegan a xentiña que nos ve do outro lado porque última oportunidade do día de repartir a cesta, pero se imos de fin de semana dando o premio, imos todos máis Que máis contentos. hoxe estivemos claro. moi perto, Pero andiva aí. moi pretiños. Se xente Se estiveron estivo atentos, aínda o poden xogar Sí, sí. ben. Que xa temos chamada outra vez, xe que isto é un Pois pilar. nada, a ver, porque nas dos primeiras Sabes, trabucamos un sabes. pouco, o sea que boas tardes a cestiña. Polo que pesa. Muy bien. Ai, moi ben. Moi Como te atenta. chamas, amiga? Alicia, Alicia de onde? de Oleiros. Dende De Oleiros. Oleiros, Alicia. Imos te dar unha última pista, pero se tomache boa nota de todo o que dixemos, podemos dalo, vale? Así que atenta, vas con David, veña. Bueno, xa sabes, Alicia, que eres a terceira, polo tanto non podes escoller, é o que nos queda, pero é un que eu creo que é un número igualmente bonito e te la sorte que viches os outros 3 produtos. Ai, que cosa. Mira, isto para además, o día un pola mañá, un cacao a Maravilloso, isto, sí, non hai que perdonar. Aquí. Aí está. Uy, podemos Ei, E di, cos churros, vas que sabes máis de churros ou de porras? de churros. Vos vou decir. Pero con moita diferencia. Churros. Que jallo é? 420, casi medio quiliño que Se diría. me iba a decir esto de soltalo. Eu por ir redondeando, 420 gramos de cacao. Ele é moito de redondear. Para o día de Aninovo, como dicía David, por exemplo. Bueno, para este sábado pola Sí, noite, que queres mismamente. ti, Sempre boa Alicia? hora. Alicia, bota contas. Preciso unha resposta exacta. Canto pesa a cesta do quen anda aí? 21.400. 21.400. 400. É que eu non podo máis, de verdad. É que eu se non me atendedes. Eu estou tratando de dar a cesta, pero... ¡No! ¡No! É que anda cousa aí morno, quente, pero non, precisamos que sexa exacto. Claro. Non puido ser, Alicia, non pasa nada. De verdade, Volve custodio a chamar. cesta.